A pasada noite foi atopado o cadáver dun home nunha céntrica rúa da cidade. O corpo sen vida xacía baixo uns soportais do Casco Vello, lugar onde foi visto por unha veciña quen alertou as forzas de seguridade. Pois eu salía pola mañán a traballar, nada, vi un rapaz aí tirado no chan. Ao principio pensei que sería un rapaz destes de marcha nocturna e tal, que estaría borracho e tirado por aí, pero logo nada, acerqueime, xa vin que tiña jeringuillas ao lado, que non se movía, que non reaccionaba, intentei chamalo, tal, e como non contestaba, pois xa chamei polos veciños, e nada, tuvemos que chamar a Guardia Civil, a policía, bueno, xa viñeron cunha ambulancia, e nada, xa estaba morto. De vista, e a veces a mellor nun banco que estábamos sentados e coincidíamos, falamos un pouco, pero pouco máis. Non sei tampouco, non sei se foi un infarto, non mo quixeran decir cousas, non sei, non se sabe. Ata o lugar desplazouse unha patrulla da policía local. Malia que as primeiras hipóteses apuntan a unha posible sobredose, non se desbotan outras opcións. Este tipo de sucesos non son comuns no lugar, pero sí que é frecuente o consumo de drogas nas rúas próximas a onde foi atopado o corpo. De confirmarse a causa da morte, trataríase do segundo suceso destas características que sucede na cidade no que vai de ano.